Una comunicación de que nos estamos tomando algo más en serio, que creo que os haré bien. Pero si se necesita ampliar el plan, hay que ampliarlo. Calculamos a cantos galegos inmunodeprimidos. La vacina, pues, que se pone en contacto. Incluindo a oración como que o feito de trasladar responsabilidades. El Consejo de Estado dice claramente que era metido para dar seguridad o para incentivar a la vacunación. La respuesta de la oposición. ¿Y cómo valora el gesto del gobierno de sus situación hidrográfica de Consejo? Por lo tanto, el gobierno ven que cada comunidad autónoma non podía gestionar a pandemia sen unha legislación pública para controlar a pandemia. Non lo tiene que notificar, es precisamente a connotación que podemos vacinar cerca de cada semana para irnos, non sería o principios da semana. Recordarán que levamos xa varias ordes no sector turístico, 120 millóns de euros desplegados xa e pagados, e agora incrementamos con 15,8 millóns as ordes anteriores. Concretamente, unos 350.000 euros adicionais para axencias de viaxe, que é o que máis ou menos pactamos con este sector, 6 millóns de euros para establecementos turísticos, onde vamos a financiar instalacións domóticas, sistemas automatizados, por exemplo, todos os medidores de CO2, no caso de que se soliciten, rotulación, infraestructuras vinculadas a COVID, etc. E outros 6 millóns para o mesmo sector para digitalización e mercadotecnia digital en establecementos hosteleiros, aplicacións informáticas, webs, etc. etc. Para concellos de menos de 10.000 habitantes deixamos 3,5 millóns de euros, son os concellos con maiores dificultades económicas, e estes municipios poden mellorar a súa oferta turística con actuacións de envellecemento, de enclaves turísticos, de sinalización, de mellora da accesibilidade, etc. Isto, como digo, súmase aos 120 millóns de euros que puxemos a disposición do sector da hostelería dende que comezou a crise. Recordarán que temos medidas como o incentivo ao consumo interno, a tarxeta bono turístico, que desplegou unha mobilización de 7,5 millóns de euros, e outros programas. En definitiva, estamos a falar, se non me equivoco, nos entornos de 135 millóns de euros para un sector moi afectado pola COVID. Ya lo pone.